aquí na illa de San Simón, media hora despois de producirse o fallo do Premio Xerais de Narrativa e de Narrativa Infantil. E eu creo que ten sentido explicarlle ás persoas por que a editorial escolleu este escenario, que é a illa de San Simón, na Ría de Vigo, para fallar un importante premio, como é o Premio de Narrativa que Xerais concede desde hai 30 anos. Pois a illa de San Simón é unha das illas, como eu explicaba aos meus alumnos, hai 20, 30, 40, 50 e 60 anos, unha das illas máis poéticas do mundo. Resulta que aquí está o escenario onde a protagonista dun dos grandes poemas de amor que produciu a Europa medieval se dá. Estou referíndome ao poema de Mendiño, o único poema que coñecemos deste poeta galego do século XIII, o que empeza: sedíame unha ermida de San Simón e cercaronme as ondas que grandes son, eu atendendo meu amigo. Sedíame unha ermida ante o altar e cercaronme as ondas grandes do mar. Esta illa ten outra dimensión, ten unha dimensión tráxica, porque esta illa foi campo de concentración no franquismo e aínda varios anos despois. Pero tamén é certo que esa dimensión tráxica é ao mesmo tempo poética, porque xa temos feito estudos dos prisioneiros que facían poesía aquí. Poesía non sempre amorosa, non sempre idílica, non sempre paisaxística, poesía sobre o tormento a que estaban sometidos naquel momento. Pero inicialmente, esta é a illa dun dos grandes poemas de amor que se teña producido no mapa literario de Europa na Idade Media, que é a Cantiga de Mendiño, que, por certo, musicou hai moitos anos a Mancio Prada. E cando eu, no ano 80, xa choveu, viñen cos meus alumnos do Colexio Universitario de Vigo, trouxemos a Mancio Prada, que cantou a cantiga na ermida de San Simón. Non son a illa, sino unha ermida que está moi próxima ao lugar onde estou falando, si ben non é a construción que había, supoño, no século.